Chámome Xoán, son viticultor aquí no Salnés. Participo nesta xornada de IPM Works, moi interesante, onde vexo novas experiencias con maquinaria e recuperadores tamén de fitosanitarios. A respecto da maquinaria que xa amosou dos intercepas, eu integrei este ano, conseguín o abandono dos herbicidas porque sustituín por unha máquina intercepas, unha máquina mecánica que me permite ademais o pase combinado, é dicir, mentres corto, xa vou limpando no medio das cepas. Iso, como digo, me permiteu eliminar totalmente os herbicidas. A respecto dos tratamentos na viña, tamén este ano xa fixen con estas novas experiencias, estes novos produtos, unha nova experiencia, onde eliminei produtos máis pesados, e que seguramente máis contaminantes. Empezáramos o ano pasado, pero este ano insistimos no uso de produtos moito máis sostibles, como son a lecitina de soya e máis o aceite de laranxo, algún deles incluso sin resisto fitosanitario, xa que non se considera un fitosanitario, pero moi efectivos nunha loita aquí moi importante, que é contra o mildeu. Aquí o mildeu é endémico e, polo tanto, temos unha gran presión fúnxica nese sentido, e cun resultados moi bons de ambos os dous. Ademais de empregar as boquillas de baixa deriva, tamén nese afán de minimizar o impacto que temos no cuidado da viña, e tamén con resultados moi positivos. Esas boquillas ademais as levo empregando varios anos. E tamén nesta reducción de impacto e de uso de fitosanitarios é o segundo ano que estou coa loita biolóxica na sustitución de insecticidas por produtos tamén totalmente sostibles e naturais, e cun resultado, é dicir, en todas as parcelas xa conseguín usar feromona de confusión sexual para a couce e así non ter que aplicar insecticida. É o segundo ano que o fago, os 2 anos me funcionou moi ben, polo tanto é unha práctica que continuarei. E me quedou sin instalar, que tamén nunha xornada de intercambio de información, as casetas de morcegos. Pasouseme este ano a data, recibinas máis tarde, non os puden, pero tamén instalarei as casetas de morcegos como unha axuda tamén nesa loita biolóxica, e que ademais, polo que falan onde as están usando, que lles funciona moi ben tamén neste control de plagas. Neste cambio de xestión é sobre todo un cambio de mentalidade, por exemplo, no control de herba de xeito mecánico, algo máis lento, quizáis, pero tampouco nada que impida esa conversión, é dicir, aprendemos a vivir con máis sostenibilidade, con máis riqueza, porque a herba é algo que estamos vendo que lle aporta algo positivo ás nosas viñas, e polo tanto ese control deste xeito, aparte de ganar en biodiversidade, é dicir, se ven máis insectos, se ven un chan máis vivo, a parte diso, non lle prexudica para nada a producción. No aspecto económico, ninguna destas son gravosas económicamente, ao contrario, estes produtos naturais suelen ser máis baratos, o que tamén é un alivio. No tema por exemplo, decía antes, da loita biolóxica, evita os pases de insecticida, é dicir, nese sentido, económicamente compensarías o gasto dunha cousa co gasto do insecticida, pero é verdade que non temos que facer esa aplicación, e polo tanto xa é un aforro importante de horas, de traballo, de máquina, de gasoil e de pases en riba do viñedo. No tema dos fitosanitarios máis de enfermedade daqui, de control de mildeu, como digo, quizás non teñen tanta permanencia na planta, pero un uso adecuado del, así como o que se está facendo, cada vez un uso máis apropiado a que haya condicións climáticas que propicien esas enfermedades, e non tanto por calendario como se estaba facendo. Eso sí supón tamén un aforro económico moi importante.